Se tivera a sensibilidade dun artista, esto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión. Dicen que la publicidad puede ser arte. Quien lo tiene claro es Armindo Salgueiro, que convierte los anuncios en eso, en verdaderas obras de arte. Un artista crítico, incisivo, precisamente en eso, en el bombardeo con el que nos acosan todos los medios de comunicación. Hoy se sienta con nosotros a raíz de su último trabajo, Vanity, en la compostelana Galería Metro y sabemos más de su biografía en la voz de nuestro compañero Álvaro Veiga. Armindo Salgueiro nació en Piloño, Vila de Cruces, provincia de Pontevedra, en 1964. Realizó estudios de delineación en Vigo y Santiago. También en la compostelana Escuela de Artes Aplicadas y Oficios Artísticos Maestro Mateo y en las escuelas Massana y Eina de Barcelona. Ha participado en numerosas muestras en solitario y colectivas y en ferias. Entre las más recientes, la Feria Puro Arte de Vigo, Art Madrid y Quimeras y Pasiones con la Galería Metro. Participó en Novísimos en el Centro Torrente Ballester de Santiago. Participó en Harlech Bienal de Gales, en la Galería Show Window de París, en varias ediciones de la Bienal Pintor Laxeiro, en el Museo Ramón Aller de Lalín, en el Salón de Arte Contemporáneo de Bagneux de París y en el Kulturmodell de Nassau, Alemania. Participa en las itinerantes Mar de Fondo, 17 Artistas y Nordesía, en el Centro Cultural Conde Duque de Madrid y en la Casa de la Parra. Becado en numerosas ocasiones, es miembro de la Fundación Casa Museo Asonaina de Piloño en Vila de Cruces. Ha realizado colaboraciones con el Museo Ramón María Aller de Lalín en varios cortos y largometrajes. Creador de imágenes corporativas para empresas de leche ecológica, ingeniería, topografía, herbolario, vestuario e imagen, osteopatía y terapias manuales. También creó logotipos para instituciones públicas. Recibimos en Espacio de Arte a Armindo Salgueiro. Armindo, bienvenido a Espacio de Arte. Gracias. Expones en la compostelana Galería Metro, Vanity. Bueno, una reflexión sobre el poder de los medios de comunicación, el papel que ejercen, la presión sobre todos nosotros. Evidentemente, así é, un pouco a raíz do traballo que estuve realizando en Berlín entonces ocorreu que xusto cando cheguei eu, pois empezaba a publicarse a revista Vanity Fair en Alemania. Entonces, bueno, me dou pé a traballar cos afiches que colocaban polas calles, pois me veu un pouco iso ao pelo para facer o meu traballo, non? Entonces, como a memoria que fixera iba relacionada un pouco co tema dos medios de comunicación, bueno, das imáxenes que nos bombardean, entonces, pois claro, a revista me veu ao pelo, porque, bueno, é a típica revista que emplea os iconos que digamos máis consagrados de todo o mundo mundial. Entonces, bueno, a partir desas imáxenes foi donde desenrolei o meu traballo, non? Y arrancadas muchas veces estas pósters, arrancados de las calles, ¿no? De Berlín. Sí, directamente dos muros, outras veces pois, estaban na basura, pero claro, eran bastante interesantes porque era un formato grande, e iso me daba moito xogo para traballar con eles. E era, pois eso, ir de noite pola rúa, aproveitar un pouco tamén para coñecer Berlín e ir tomar unhas cervezas, e, bueno, de paso, pois ibas, digamos, facendo a rescolleita con a axuda dos compañeiros. Bueno, era todo unha especie de posta en escena tamén, ¿no? Después, bueno, la recogida y después la intervención pictórica, que es un poquito más reducida, a pesar de tu formación, porque si algo dominas es el dibujo. Sí, bueno, eu teño unha formación, digamos, clásica e me encanta o dibuxo, pero claro, unha vez xa que tes estas imáxenes con ese potencial tan grande, pois, bueno, simplemente me limitaba a traballar un pouco os fondos, e sobre eses fondos pois ir colocando un pouco as imáxenes. Que de por sí, pois, como decía, pois teñen esa forza tan esa brutal. Fuerza incluso sin marco, que si en el enmarque, que le queda bárbaro. Claro. É que xa de por sí xa están enmarcadas, porque con estas imáxenes, como digo, tan digamos, enmarcadas, pois xa é todo. Como potente fue el acompañamiento musical de la reciente inauguración, una pieza para toba de Paco Doval. Qué bonito esa comunión, ¿no?, de música y arte. Sí, esta é unha, digamos, unha especie de simbiosis ou, bueno, mezcla que estamos facendo en Lalín de xente que traballamos no mundo da plástica e os músicos, porque, bueno, hai un conservatorio que non é por nada, pero ten un nivel moi alto, non? Entonces, casi sempre que hai unha exposición de algún de nós, chamamos a un dos músicos alí do conservatorio e facemos esa especie de intervención. Pois, a mí me parece fabuloso, non? Porque é mezclar dous mundos que teñen moita similitud, non? E ao mesmo tempo, pois eso, estás potenciando unha cousa e outra, non? Sí, además dar a conocer instrumentos que son menos conocidos, ¿no?, como la toba. Sí, porque, bueno, en principio non é un instrumento así típico solista, pero non sei, ten como moito carácter, non é? Sí, y sobre todo la pieza de Penderecki, que le daba todavía más fuerza a las imágenes ya las que tienen por sí estas imágenes. Claro, porque de todas formas eso é unha cousa que se pode facer sin un gasto añadido moi grande, e, bueno, pode quedar perfecto, non? Como neste caso. Estamos viendo imágenes y vemos una serie de motivos muy recurrentes en toda tu producción. Los círculos, los pompones, bueno, recurso plástico, pero a su vez camuflan muchísimo la imagen que hai detrás. Sí, esta é un pouco a idea base de todo o meu traballo, non? De interpoñer, digamos, de como elementos de interferencia, de camuflaxe, un pouco para escamotear o que sería a imaxen de fondo, non? Que toda a miña obra prácticamente desenrólase sobre ese tema, non? De traballar ca imaxen, pero sempre esa imaxen camuflada, un pouco en relación a aquel famoso cuadro da pipa De Magritte. De Magritte, non? Que puñía, esto non é unha pipa, evidentemente non era unha pipa, non? Era ese metalenguaxe, non? De decir unha cousa pero sin dicila, non? Entonces, bueno, o dos pompós e os círculos, pois, sempre se fai relación a ese mundo, non? De escamotear a imaxe, non? Un pouco relacionado co mundo bueno, sobre todo da publicidade, non? Que nos bombardea continuamente con unhas imáxenes que ao final, de tanto repetilas, pois se convirten en fetiches, en cousas en vacíos. Entonces, bueno, é sempre esa loita de traballar sobre todo con imáxenes e sacalas do contexto, non? Mencionabas antes a Magritte, pero yo creo que en tus referentes también está el pop, incluso la obra de Beuys, en algunos casos te aproximas casi a Land Art. ¿Cuáles son tus referentes, Armindo? Pois evidentemente xa estás dicindo ti un pouco, pois eso, Beuys un pouco por ese tema do land art, pero bueno, sobre todo pois desde Warhol ao propio Magritte, non? Porque me resultaba tamén, en principio, así como non pop, pero tiña ese toque surrealista. Bueno, todo o mundo do pop, o sea, bueno, Warhol, Lichtenstein, bueno, toda esta xente, non? Son un pouco, digamos, a base da miña referencia, non? E artistas gallegos? Bueno, aí xa tanto como referencia non, pero bueno, así digamos que formamos aí un compendio. Un compendio. Pero, bueno, referencia xa, bueno, hai que irse ao mellor a outro tipo de... Seguís formando un clan, los de Lalín, Lalín, tierra mítica de artistas, grandes artistas del pasado, Colmeiro, más recientes, bueno, Lamazares, Sucasas, ahora jóvenes Álvaro Negro. Seguís formando clan? Sí, bueno, de todas formas, non hai, digamos así, unha escola ou un grupo compacto e colectivo, pero sí que hai unha boa amistad, entonces, bueno, desde ese punto de vista sí que hai que telo en conta, porque tamén hai que decir que hai en outros sitios que, bueno, que normalmente pois, sole haber disputas, sole haber riñas, malos entendementos. Con respecto a nós, en ese aspecto sempre foi unha cousa que se levou moi ben, non? O sea, tratamos de apoiarnos,. De feito, pois, bueno, vou nombrar a Lamazares no meu caso de estar en Berlín, bueno, que é unha xente que está disposta, pois, a facer o que sea. E buen embajador allí. Claro. É un embaixador tanto para alí como para Galicia como para España, non é hoxe en día un referente. Era imprescindible la estancia en Berlín y ahora en los tiempos que corren necesaria? Sí, eu penso que sí, porque Berlín penso que se está convirtindo nun referente a nivel artístico, como pode ser París a principio do século XX ou incluso Londres nos anos 70. Hoxe en día Berlín pa min é unha das cidades con unha proyección máis fuerte a nivel artístico, porque, bueno, hai que recoñecer que foi unha cidade que estuvo morta prácticamente 50 anos, non? E non hai industria, non hai nada, está como vacía de contido, pero ao mellor ese vacío de contido é o que lle dá interés para que os artistas se vayan un pouco en masa prácticamente, porque hai un nivel de vida moi baixo, os alquileres son moi baratos, estase notando porque se move pola calle, pois ve que o arte está na rúa, actuacións, os bares todos contan con actuacións, bueno, está como moi vivo, non? Penso que é un referente para, polo menos para esta década, vai a ser un referente a nivel artístico europeo. Sí, y va siendo hora de que despuntemos, ¿no?, más allá de nuestro territorio. Sí, bueno, ese é un problema eterno en España, non? A promoción, a mellor, da xente de aquí, non? Porque un caso como o de Portugal, non? Que un país que a mellor non ten tantos recursos como España, pero, sin embargo, os artistas portugueses sí que están sonando a nivel internacional. Aí, non sei, supoño que fallará un pouco a promoción a nivel institucional. Tampouco non vou a falar moito do tema porque descoñezco, non? Pero está visto que se fai pouca labor en ese campo, non? Poquito a poquito, pero bueno, Sí, a ver si andamos. Si te parece, Armindo, nos vamos a desplazar unos minutos a la compostelana Galería Metro, donde expones, y vamos a escuchar la voz de una joven Aya Blanco, a ver lo que nos comenta sobre tu trabajo. Pues esta es una obra de Armindo Salgueiro en la que trata básicamente una crítica social, que es la repercusión que tiene hoy en día los medios de comunicación y las imágenes publicitarias, que normalmente suelen estar vacías de información y que se presentan como iconos. Él intenta plantearnos y enviarnos este mensaje a través de sus obras pictóricas, que tiene de fondo y que posteriormente manipula plásticamente con pinturas, óleos, acrílicos, etcétera, etcétera. Entonces, lo que él, entiendo yo, que nos hace llegar a nosotros simplemente es un planteamiento de hasta qué punto está el individuo constantemente persuadido y manipulado por imágenes que nos bombardean diariamente con estereotipos, con ideas, con formas de vida que supuestamente tenemos que llegar a asimilar y a copiar en lo máximo que podamos. Entonces creo que es una exposición muy agradable para ver y sobre todo para que el espectador pueda sacar sus propias conclusiones y que se tire de lleno a la piscina, que venga y que opine por sí mismo cuál es su opinión y qué efectos tiene sobre él esta exposición de Armindo. Muchísimas gracias a Aya. Perdón, qué bonito a mezcla de Aya co fondo roxo do cuadro, estaba perfecto. Sí, no, además estaba hasta combinado, bueno, porque aquí estudiamos mucho y también, bueno, agradecemos el trabajo de nuestros colaboradores, de Iria y de Nacho Santás, que hacen un trabajo espléndido, además esforzándose por eso, por conseguir imágenes muchas veces, bueno, dejan la piel, la verdad. Vale, es de agradecer. Es de agradecer, evidentemente. Bueno, pues entonces nos estaba hablando Aya, pues de esto, la publicidad, bombardeados por todas partes. ¿Es deber del artista filtrarse? ¿Tiene la obligación de reflexionar sobre todo lo que acontece a nuestro alrededor? Sí, home, non sei se é obligación, pero eu penso que é interesante, polo menos a veces poñer un pouco de crítica neste mundo a veces tan globalizado, non? Non quero dicir con isto que a arte teña que ser sempre crítica e social, non? Pero, bueno, no meu caso, polo menos un punto sempre lle dou, non? Porque penso que é necesaria, además, hoxe en día con este. digamos, bombardeo dos medios de comunicación, que a veces, bueno, xa o decía quen era Goebbels, que conta unha mentira mil veces e convertirase en verdad, non? Entonces, a veces eso, nos están bombardeando cunha serie, xa non me refiro tanto aos medios de comunicación, senón como aos medios que fan publicidade, non? Que nos están aí bombardeando con referentes que ao final eso, acaban sendo unhas caixas vacías e sin contido, non? Sí, pero por lo menos, como decías en tu memoria, el mundo de la felicidad, nos hacen creer que todo es fantástico, que todo es bonito. Todo... Sí, claro, que aí tamén se podía retomar un pouco a lectura de Huxley e bueno, de toda esta xente que traballou o tema xa, pois eso, a principio do século, no? E que sigue tan vixente, bueno, pois aí están obras como 1984, que pa min siguen, de feito, cada vez máis vixente, non? Todo ese problema do sometemento do sistema. Pero... Armindo, con el tiempo has ido incorporando la fotografía a tu trabajo. No lo hacías al principio, a pesar de haber también estudiado esta disciplina. Sí, bueno, eu, a fotografía sempre foi un tema que me gustou moito. Ao mellor antes non utilizaba moito porque era un recurso caro, as ampliacións eran caras, pero agora co tema da informática pois abaratou moitos costes, e a posibilidad tamén de manipulación. Entonces, bueno, últimamente sí que estou empezando a utilizar a fotografía un pouco por iso, porque, bueno, é un recurso, e é unha ferramenta que nova que tamén hai que explotala, non? Unha ferramenta nova desde un punto de vista digital, non? Que podes facer unha manipulación máis exacta e precisa no ordenador. Tiempo de crisis y parece que no hay visos de salida, no hay visos de luz. Pero ¿piensas que con esta crisis y después de ver el éxito que has tenido en la última Bienal de Laxeiro, piensas que aviva el ingenio, que lo agudiza? Sí, bueno, está visto que o da crisis nos vai a afectar a todos, nos está afectando a todos, pero pode ser hasta unha catarsis, non? Para ir desmarcándose un pouco digamos, das cousas trilladas, non? Evidentemente, pois, estámoslo pasando mal, pero de repente pode ser un pulo para que as cousas melloren, non? E a través diso, pois, digamos que pode ser esta beneficiosa, depende como se tome. Es muy bueno, dices, para que las cosas mejoren y que se hagan cosas, ¿verdad? Claro, Y entonces al hilo hablamos del sitio, del lugar que te vio nacer y de todas las actividades que organizáis ahí, en la Solana de Piloño. A Solana de Piloño, sí. Bueno, esa é unha especie de reduto como aquela famosa aldea gala, non? Que loitaba contra os romanos. Bueno, nós somos un colectivo de 7 rapaces que estamos aí loitando, pois eso, nunha pequena aldea no medio rural do concello de Vila de Cruces. E desde ese pequeno lugar o que tratamos é de darlle un auxe, un empuxo ao mundo do arte, e non só, bueno, ao mundo do arte, á plástica, á literatura, á música, e aí estamos loitando un pouco contra os gigantes ou contra os romanos, desde o medio rural, pero bueno, aí levamos xa prácticamente 20 anos ou 25, pois intentando mellorar o nivel de vida do medio rural e, bueno, que a xente pois non teña a veces que desplazarse a grandes cidades para ver cousas que poden ver, pois, ao mellor en Madrid ou en París, non? Entonces, esa é unha labor cultural a veces dificultosa, porque, bueno, as axudas a veces chegan a contagotas, pero bueno, aí estamos, xa te digo, son casi 25 anos. Sí, y un colectivo grande, verdad? Integrado por críticos y que hacéis actividades bianuales. Sí. La próxima cita cuándo es? Pois a próxima cita será no mes de julio, que é o que chamamos nós a Xuntanza Internacional de Artes Plásticas. Facemos unha convocatoria a nivel internacional, e, bueno, aí se xuntan, pois, de 15 a 20 artistas durante unha semana, e, bueno, unha semana de convivencia que desenrolan o seu traballo, despois se edita un catálogo e se expón a esa obra, non? E, bueno, correspóndelle este ano, a este ano que entra me refiero, porque é bianual, un ano é plástica e outro ano é literatura e música. Bueno, pues nos apuntaremos aí a la Solaina de Piloño. Claro. Has hecho grandes series, A Selva de Alicia, El algodón no engaña, Has hecho trabajos con globos, después ahora vamos a un trabalengua, tres tristes tigres. Ay, dicho porque lo he dicho despacio. Ya repito, ¿te quedas con alguna de estas series o está por hacer esa obra maestra? Bueno, non sei, porque o importante é ir todos os días ao taller e traballar. De todas formas, me quedo con todas, porque, como todo o mundo sabemos, non hai fillos predilectos, non? Eso, a obra que está por vir, non sei se vai a ser mellor ou peor, pero, bueno, eu, como se sole decir, que me colla no taller traballando, non? Traballando. A selva de Alicia, como, bueno, dije antes, esta obra se acerca un poquito más al land art, ¿no? Esto de colocar globos en las plantas, un pouco también a la filosofía de Beuys, de Joseph Beuys. Sí, bueno, o que pasa é que eso foi dunha das primeiras etapas. Era un traballo un pouco eso, acercándome ao mundo de Lewis Carroll, de toda esa historia surrealista que a veces, bueno, retoma outra vez o mundo de realidade e a ficción, pero, bueno, o mundo do land art un pouco a mellor polos elementos que coloco nas imáxenes, pero tampouco hai así unha referencia moi estricta, muy, ¿no? Muy directa. Sí. Y en estos elementos muchas veces voy ahora a hacer referencia a las conservas, sí que son sacados de tu tierra, de tu paisaje, ¿o no? Es una naturaleza que puede ser de cualquier lugar. Sí, en principio son elementos collidos ao azar, simplemente o que quería facer é esa lectura do obxecto envasado, non? De como se envasa, aparte que na miña terra que se envasan chorizos e xamóns, entonces por que non envasar un elemento, digamos, da naturaleza ou un diario? Entonces, bueno, era eso, ese toque surrealista, a mellor con ese toque surrealista dos cataláns de Dau al Set, bueno, aí iba un pouco aí o tema por ese lado, ¿no? Se puede vivir del arte en Galicia, Armindo? Bueno, eu vivo, non? Bueno, máis que vivir, sobrevivo do arte, non teño outro medio de existencia. De todas formas, é complicado porque, además, neste tempo de crisis, pero traballando todos os días, ao final, os resultados vense, non? E se pode vivir, non para ter aí grandes mansións, nin ter grandes coches, nin, bueno, pero sí que se pode vivir, ¿no? Bueno, las grandes mansiones y coches a lo mejor las daban la creación de logotipos, porque has creado muchísimos y es tarea no nada fácil y muchas veces muy bien pagados, ou también estamos equivocados. Sí, o que pasa é que, bueno, o tema do diseño gráfico tamén sempre foi un tema que me entusiasmou, non? Coincidiume de estar en Barcelona concretamente no ano 90 ao 92, entonces, bueno, era unha efervescencia moi grande sobre o tema do diseño, estaba Mariscal en efervescencia, entonces, bueno, sempre foi unha cousa que me interesou, pero son cousas esporádicas que fixen así, pois iso. Sí, pero has hecho y para muchas empresas, Sí, ¿eh? Sí que Hasta fixen. cosas descremadas, pasando por, pues, no sé, de... Sí, imaxen corporativa, incluso, pero eso, que é un traballo, digamos, a veces tamén che vén ben pa salir un pouco tamén do día a día do taller, que che rompe un pouco, que a veces tamén é necesario, porque se non chega a un punto que o taller te absorbe tanto Sí. Que este tipo de cousas que fanche respirar un pouco. Sí. Oye, os absorbe tanto el taller a muchos artistas que es curioso, porque ahora me estabas comentando para la entrevista que venís en autobús, pero es que no eres el único. ¿Qué os pasa con las tecnologías, vamos, con los coches? Ca tecnoloxía nada, de feito eu me encanta a tecnoloxía, pero co dos coches aí teño un pequeno problema, non sei que me pasa, pero eu che comentaba, bueno, que antes facíamos referencia a iso, non? Eu penso que eso, que estás tan absorto co tema no taller, que te olvidas un pouco a veces de que hai. Que aprobar un carné e pasar por unha autoescuela para conducir un coche, non? Entonces sempre foi unha cousa que non foi prioritaria para min e así estou, que bueno, teño que moverme en autobús. <laughs> Pero sois muchísimos ya, sois muchísimos. Y bueno, un trabajo, Armindo, que va totalmente por libre, pero no obstante has pertenecido, non sei se a grupos, ¿no? Pero sí que has participado en Nordesía, por ejemplo, con artistas, bueno, pues la nómina es amplísima. ¿En algún momento sentisteis integrantes de un grupo ou como fue esa experiencia? Sí, bueno, esa foi unha idea, a verdad que foi moi boa, porque, bueno, era unha maneira de proyectar Galicia hacia o exterior. Houbo unha referencia que foi os de Atlántida, pero xa como grupo xa é máis complicado, porque incluso os de Atlántida, con todo ser un, digamos, un colectivo como máis formado e máis falas con cada un deles e cada un por vai un pouco por libre, ningún deles está totalmente de acordo con que Atlántida sea un colectivo real, no? O caso de Nordesía foi unha cosa máis pequena, pero eso, era un colectivo, pero tampouco non chegou a ser, digamos, aglutinar aí de forma efectiva ao grupo, ¿no? Pero de todas maneras piensas que con estas exposiciones y con las bienales y con estas muestras de la Bienal de Laxeiro, Art Madrid, ¿no llega más el arte contemporáneo al público? No, digamos, no se aproxima más muchas veces que se ve como algo, oh, pues algo dificilísimo. Y es la obligación del artista de llegar al público también ya. Para... Sí, bueno, evidentemente se están facendo cousas porque eu podo recordar hai, non sei, 20 ou 25 anos a xente colocaba nas súas casas a típica estampita da Madre Teresa de Calcuta ou Sagrado Corazón. Bueno, pois hoxe en día vas ás mismas casas e xa teñen pois, o cuadro da mueblería, incluso abstractos, atreven con abstractos, que a veces, se me apuras, era máis bonito o Sagrado Corazón cos cuadros abstractos da mueblería, pero ves que hai unha evolución e isto evidentemente se fai gracias ao apoio pois, das feiras, das bienales, a xente que non queira vai collendo a súa experiencia. Y que vayan a nuestras galerías, que hai muchas y muy buenas, y aparte asesoradas. Claro, que esa é unha ventaxa, aparte que hai que potenciar tamén un pouco o coleccionismo en Galicia, bueno, en Galicia e en España, pero sobre todo en Galicia, non? Que a veces é unha inversión, é, bueno, sempre é un orgullo ter unha peza que non che vai a pasar de moda nin a perder valor económico dentro de 6 meses. E, bueno, eso penso que tamén é interesante, non? Y interesante y es como una joya para siempre. Bueno, pues Armindo, te agradecemos tu presencia en Espacio de Arte, que sigas haciendo mucho, sobre todo ahora, que se necesita mucho por la tierra, desde aí, desde a Solaina de Piloño. De acuerdo, moitas gracias. Su obra es expresión artística que confluye con la sociedad, bebe de ella, apropiándose de iconos que inundan nuestro mercado. Una obra seductora y fresca, pero que también invita a la reflexión. La cita es en la compostelana Galería Metro. No se la pierdan. Les espero aquí la próxima semana, como siempre, para seguir hablando de arte. Se tivera a sensibilidade dun artista, esto sería unha obra de arte. Pero non é máis que un anuncio de televisión.